non todos son problemas. Fixademos, porque imos falar con Carmen, que é unha veciña de Touro, a que lle caeu un segundo premio na lotería do neno. E ademais vai no contar, que así nos gustanos. Moi boa tarde, Carmen. Hola, buenas tardes. E parabéns. Igualmente. Canto caeu? Bueno, un pellizquiño. Home, un segundo premio, algo máis que un pelisquiño sería, Carmen. Un pellizquiño. Pellizquiño, medio millón, que chido. Como medio? No. Medio millón, tocou. No, menos. Sí. Home, tanto No, non vamos a sei. joder así a ver se dice canto. Dicindo máis. Medio millón foi? No. Non tanto. No, A mitad. vais allá algo. Menos da mitad. A mitad. A mitad foi. 300. Bueno, o primeiro premio eran 200, O décimo. o boleto, claro. O que leve un. O que leve Claro. un. Cantos levabas, Claro. Carmen? Levaba un. Alevaba Vale. un. Un Ya décimo. podemos Sí, votar un décimo contas. solo. Bueno, pero podemos decir os cartos que levache ou non? Sí, hombre, sí. 75.000 euros que lle quero a Toma. Carmen, eh? Sí, señor. Toma aí. Tú sabías lo estabas aí jodendo a pobre muller. Como non, eu non estaba vacilado, pregunteille primeiro. 75.000 podese dicir perfectamente que os mereces perfectamente. Claro que Sí. sí. Iso Sí, entrar no ano completo. con bo pé, e o resto son tonterías. maravilla. Carmen, estaba eu contenta porque me tocaron 40 euros. Agora son unha miserable. Que vas facer? Porque eu non sei onde investilos. Sí que sabes, sí. Vas seguir traballando? Eu estou plantexándome que facer. Sí, hai que seguir traballando, non que se Mira. poida, claro. Vale, pois pa un capricho, digamos, non? Pa uns cantos. Claro, para tapar algún burato por aí. Home, Claro. xa ves. E Creo- que número era? Como é o número? Pois agora xa me colles sin dúbidas. Non te acordas do número? Hai que tatualo, Carmen. Pero parece que non cho pagan, Pagan. Ti Home. tranquilo que mo van pagar. Onde está? Estamos vendo aí o 66777. No, eso terceiro. Eso é o terceiro. O 06766. Mira, estamos Ese. vendo, agora sí. 0676. Onde está o décimo? No banco. Está no banco. Claro. Está no banco. Claro. Hai que telo escondido. Pero No, está no banco. imos revivir un pouco o momento, vale? Porque a min interésame saber en que momento te enteras, como recibes a noticia, porque entendo que ti, bueno, non sei se tiveche esta sorte anteriormente, pero estarías como estamos todos, cun chisquiño de ilusión, cun chisquiño de esperanza e cun moito de dicir outro ano non vou levar nada, non? Bueno, tiña aí un ruxi. Ah, sí? Sí, tiña, Sí. Tamén non tiñamos nós. Pero a suerte, Pero por que collinche ese número? pois así, ó, como veu a vista. Sí. E xogarás moito? Pois nesa administración de Touro tiña 7 décimos. Mira, nesa foto está un compañeiro noso de Land Rover aí no fondo atrás. Velo. Compañeiro noso de iluminación, da administración, sí ou non? Sí. Sí. Pero Tocou tamén lle nesa- tocou un pelisquiño, eh? No, é da administración. Ele dá Eu administración. teño unha pregunta que sempre me chamou a atención. A ti tocouche onte era festivo. Vale. Sí. Ata hoxe que pudeche levar o décimo ao banco, que fixeche, Sí. que fixeche co décimo? Pois escondelo. Roberto, ti viche de onde o saquei? Pero onde o escondiche? Vi nas tetas. Claro, é que eu por cando preguntar. lle estabas preguntando isto antes a Carmen, enviamos nas imaxes que había unha muller, non sabía se era ela ou non, que o sacaba do escote. Sí, do Vale. sostén, digamos. Aí vai. Aí está. Aí está, Carmen, con alegría. Sí, señor. Pero a min gústame a tua actitude, porque ti saíche festexalo, saíche chulear un pouco, sí, señor, a vivir ese momentazo que era o teu momento. Non sei, cando te enteras, cando din o teu número, que é o primeiro que se che pasa pola cabeza, que é o primeiro que faz? Por nada, berrar como unha loca e Home, dicir claro. que me tocou un neno. Pois que maravilla. Estaba con marido aquí na cociña e dixen, hai que facer hoxe unhas poucas filloas. O Sí. sea que ponte a filloeiro. Buah. Eu estaba mirando na tele, que estaban dando os números, e nada, estaba mirando as primeiras cifras que van puñendo, e tiños escondidos, na carteira. Porque o marido non sabía os décimos que eu tiña. Anda. Por eso os agachabas para que non che fora o marido aí. Claro. Vale. Entonces, cando dá o segundo premio,
estaba mirando para a tele, e saco o 10º e xa vexo. O meu número, non pode ser. Berrando de alegría, e dixo yo ao marido, que me tocou, gordo, pero que me tocou o segundo premio. Ti estás loca da cabeza. Eu que sí, mira. El quedou en shock. Home, Que claro. maravilla. Porque a él, unha pregunta, a él tocalle algo deste premio ou non? No, A él non lle meu, toca nada. Non, pensei que podía Home. tocarlle algo por cercanía ou... No. No, a ver, o que é das mulleres é das mulleres. No, e o que é non dos sei, homes- claro, non Aí sei falache como... tamén. Un detalle igual sí que lle facemos, non? Home, sí, un regaliño. Un cariño. habrá que darlle, pero- Claro, un algo, Claro. un algo. E Facenda tamén leva un cariño, non? Facenda, por eso que, mira, o que leva Facenda chegaba para repartir palvos máis. Xa. Que non tiña por que levar eso, pero bueno, fastidianos. Home, non te queixes aí de encima. Claro, non nos tocou nada. Roberto, é un xuego, ti estás xugando, é un xuego, non ten por que Facenda deterse neso. Bueno, É un A ver, xogo. ou non? Sí, no, pero bueno. pero cando pasa de X Pero canto cartos... che levou logo? Canto che levou Facenda? Facenda, polo menos 7.000 euros me leva. Va, no, merécenos. 7.000. Bueno, ala, vai ti tamén. Que che vai dicir? E é verdad que no banco, cando levas ao banco, no banco danche algo, non che dá nada? Ai, por non o sei, porque nunca levei tantos cartos. Dios, queda justo velos ali, verdad? Ali na Habrá costa. que preguntarlle ao abogado ese que tedes aí na tele, a ver. Pois é unha boa pregunta para Luis Pena. Cando volva, facemos a pregunta. Carmen, mentres... garda ben ese 10º. Unha aperta e parabéns. Vale, moitas gracias. Que Felicidades, maravilla. parabéns, disfrutalo, Sí, señor. Que alegría, eso sí, Así da así que se gusto, arranque Que como me digo lo a ves. cifra 75.000, porque non Home, toleas. está fenomenal. É que